A alcaldesa de Cambados e o presidente da denominación de orixe Rías Baixas escenificaron hoxe a boa sintonía entre ambas entidades. Fátima Abal e Juan Gil asinaron o convenio para a celebración da Festa do Albariño, un documento acordado xa hai semanas. Segundo indicaron, a boa relación entre o Executivo local e o Consello Regulador é unha evidencia. O motivo, non, por decirlo así, desta asinatura, deste convenio, é máis ben pois para demostrar ou decir que é certo que entre o Concello e o Consello Regulador existe unha boa relación, que é o que realmente debe ser, e, bueno, pois todas esas especulacións que existían sobre que non había relacións entre o presidente do Consello Regulador e a alcaldesa de Cambados, pois que non eran certas. Aquí estamos os dous para a asinatura deste convenio e queremos que as relacións pois se sigan mantendo como tal agora. O presidente do Consello Regulador defendeu a necesidade de manter e mellorar a festa, algo que se consegue, dixo Juan Gil, con este convenio co que se normalizan as relacións entre as dúas institucións. Con este convenio ponemos negro sobre blanco cuáles son las relaciones y las buenas relaciones y cuál es la intervención del Consejo Regulador en esta fiesta del Albariño, que necesariamente pues tiene que ser de primer orden. Co rubricado convenio do Albariño, Concello, denominación de orixe, comprométense á recuperación dos festexos pros veciños e o intento de regular a afluenza de público ao Paseo da Calzada, cumprindo a normativa legal vixente en materia de horarios. As casetas poderán pechar antes das 3:30 da madrugada como hora tope. Evidentemente, o que sí que non podemos limitar é o horario mínimo, entón todas aquelas casetas que queiran pechar antes, por suposto que teñen absoluta liberdade para poder facelo. Unha medida, segundo defenden, que busca dignificar a festa do Albariño.